Moitas gracias, señor presidente. A guerra, señorías. Quen pode estar a favor da guerra? Nós non. É o único non no que coincidimos con vostedes. O único non no que coincidimos con vostedes. E digo alto e claro, non ás guerras. Non ás guerras. Pero no que non coincidimos é nesas cousas que fan vostedes de clasificar vos e malos galegos, de vos e malos portavoces desta Cámara. Nós, no PPDG, non eliximos víctimas de primeira e víctimas de segunda, porque nós, señorías do BNG, condenamos todas as guerras, veñan de onde veñan. A pregunta que nos facemos é se vostedes poden decir o mesmo, ou van repartir carnés de víctimas ou leccións de moralidade. Aquí hai dous modelos, o modelo do Partido Popular de Galicia, que non cala ante ningunha guerra, e o modelo do BNG, que di non dependendo da cor política dos agresores. Que mira cara a outro lado se o conflicto ven de onde todos sabemos. Si deses espellos nos que lle gusta tanto mirarse, Cuba, Venezuela, Nicaragua. Por certo, en Cuba están morrendo de fame, pero estes días coñecíamos que teñen comprado hasta 300 drons de guerra rusos e iranís, señorías. Supoño que tomarán boa nota deso. Pero desa situación de emerxencia social do pobo cubano, vostedes ningunha palabra. E iso sí que é unha emerxencia. E non as que vostedes crean artificialmente. Veñen aquí a erixirse en defensores da paz. Pero a paz non pode ser selectiva, señorías. É lexítimo condenar a guerra de Irán. O que non é coherente é mobilizarse só cando o conflicto encaixa no seu relato ideolóxico e guardar silencio ante outras guerras igual ou máis devastadoras. Onde están as manifestacións do BNG e de toda a esquerda en contra da invasión rusa de Ucraína? Vostede veu falar aquí hoxe dunha declaración institucional, señor Suárez. Mire, en marzo de 2022, neste mesmo pleno, traese unha declaración institucional para condenar a invasión rusa de Ucraína. Que fixeron vostedes? Non a apoiaron. Ese é o seu verdadeiro non á guerra, señores do BNG. Outubro de 2023, unha resolución para condenar unha acción terrorista levada a cabo por Hamás con 1.200 persoas asasinadas. Que dixeron vostedes? Non. Non á guerra, non a esa declaración institucional. Setembro de 2025, declaración institucional pola paz en Gaza. Dixeron non, porque as víctimas palestinas importaban máis que as israelíes. Xaneiro de 2026, declaración institucional traída por este grupo parlamentario en apoio ao pobo iraniano sometido ao réxime dos ayatolás. Asasinaron a máis de 30.000 persoas, mulleres e estudiantes que estaban defendendo a súa liberdade. Que dixeron vostedes, señorías do BNG? Non a esa declaración institucional. Por tanto, están vostedes pola paz ou pola guerra, señor Suárez? Conteste, despois de ter todo este relato que está aí na hemeroteca parlamentaria. Do mesmo xeito que cada vez que sacamos algunha declaración institucional para apoiar a democracia en Venezuela, o bloque se desmarca, en Cuba o mesmo, non, non e non. Podemos ir a outras partes do mundo onde amosan a súa tibieza unha vez máis, onde están as campañas sobre Sudán, sobre Myanmar, o Yemen, Somalia, o Sahel, o Congo, Haití. Esas guerras non lles preocupan, señorías. Esta é a realidade que lles incomoda, porque aí é a esquerda radicalizada. Depende se o inimigo é Estados Unidos ou se é Occidente. Se o agresor é Rusia, Irán ou réximes aliados, ideolóxicamente o ton cambia. Son mansiños, señorías. A señora Ana Pontón, cando se lle preguntou directamente por Nicolás Maduro en Venezuela, saben o que dixo? Dixo, respectarei sempre as decisións que toman outros estados e a súa cidadanía. Pois o BNG non condenou o pucherazo electoral en Venezuela. Sí, foi un pucherazo electoral, porque as actas electorais, vostedes que mandaron ali a coronela e ao empresario nacionalista Rubén Cela para tapar todo e para bendecir o pucherazo venezolano do réxime de Maduro. Pois sí,
Sí, señorías. Isto é o que di o BNG. Observamos con preocupación a desestabilización social que parecen buscar para Venezuela dirixentes, diferentes axentes do exterior e do exterior dese país a partir do cuestionamento do resultado electoral. Vostedes nunca o cuestionaron. Toda a comunidade internacional dixo que Edmundo era o presidente lexítimo de Venezuela, menos vostedes, que consideran a Nicolás Maduro. Ben, pois un presidente, o Edmundo González, un presidente recoñecido por todos, menos por algúns como vostedes, o BNG. E tamén saben por quen? Polo señor Rodríguez Zapatero. Por certo, que os está de bastante actualidade. Saben que lle están registrando o seu despacho das súas empresas? Por corrupción. Eu pensei que hoxe o BNG iba a traer un montón de carteles pegados nos seus escanos para decir que rachaban con ese goberno corrupto que é o do Partido Socialista, co que eles cogobernan en todas as institucións que poden. Estamos máis cerca de saber os negocios millonarios que facía Rodríguez Zapatero, algúns dos seus exministros e moitos dos ministros do actual goberno de España, ao que vostedes apoian. Igual que apoiaron ao goberno de Zapatero, o goberno máis danino para a economía española. Vostedes saben, ahora sacou un comunicado o Partido Socialista defendendo a Zapatero, non? E dicindo que a culpa é da dereita e da ultradereita, por certo, a ultradereita que fan mocións de censura. En Cartagena, aí parece que non hai nin malas persoas, nin é inmoral, todo aí é lexítimo. E non falan diso, porque non queren entrar no fango, no barro. Non? Ven Paula Prado aquí a embarrar o discurso, claro. Ven Paula Prado a falar do que non lles gusta falar a vostedes, os da procesión dos caladiños, Ría, os da procesión dos caladiños, cando non lles interesa calan, e os da procesión da cabeza baixa. A cabeza baixa que hoxe non queren falar diso, porque é a dereita e a ultradereita coa que van gobernar en Cartagena, señorías. Eso sí que está ben, e non o que fan outros, non? Eu, por si non leron a noticia, esta é a noticia do día, señorías. Esta é a noticia do día da que vostedes nin mu. Por qué? Porque vostedes, donde poden, cogobernan co Partido Socialista. O goberno máis corrupto da historia de España. E vostedes forman parte desa historia. Sí, señorías, vostedes forman parte desa historia. Presumen de pacifistas. E tivemos que escoitar nesta mesma tribuna a coronela decir que María Corina Machado, Premio Nobel da Paz, era unha fascista. Ese é o seu pacifismo, señorías. Decir dunha Premio Nobel da Paz que é unha fascista. Pois miren, con iso xa demostran todo o que son, señorías. Saquen a careta de moderados porque non son moderados. Eu supoño que así como se vayan acercando as eleccións autonómicas, empezarán a rebaixar este discursiño que lles impón a UPG, pero claro, non esquezamos que a UPG é comunismo en vena. É comunismo puro e duro. Ese comunismo que ten ás súas costas máis de 100 millóns de mortes. E iso non o vai olvidar ninguén. E iso é a historia do mundo, señorías. Esa é a historia dos gulags, esa é a historia das execucións públicas, dos aforcamentos públicos, señorías. Esa é a historia de apretar ata donde non se poda máis para que haxa un único discurso, un discurso dun partido único, o que fan en Cuba, o que fan en Venezuela, bueno, intentaron, ahora, claro, ahora é trampismo, pero bueno, dende que din que o goberno do presidente Rueda é trampismo puro, pois xa poden decir calquera cousa, señorías, xa poden decir calquera cousa. Miren, vostedes que defenden os modelos de falta de liberdades e oportunidades de imposición ideolóxica. Queren para España isto? Reúnese cos do Sinn Féin, cos herdeiros de ETA, con Bildu. Sí, claro, no, isto non... Sí, claro, no, Sinn Féin. Saben quen é o Sinn Féin? O IRA, sí, o IRA, señorías, o IRA. Pero xa lle fan hasta estatuas a pistoleros que formaban parte do brazo militar da ETA UPG, e, por certo, que esta que lles fala condenou a vandalización desa estatua. Eu agardo que vostedes, que son tan demócratas, condenen a vandalización do busto de don Manuel Fraga Iribarne, un dos pais da Constitución e un demócrata, lle pese a quen lle pese.
lle pese a quen lle pese, señorías. Miren, o problema non é dialogar con outros países, o problema é exixir democracia só a uns mentres se relativizan e silencian dictaduras de esquerdas, dictaduras radicais como as súas. E, señor Suárez, mire, vostede está moi preocupado pola militarización do aeroporto de Santiago. Eu lle pediría que se preocupe máis porque traigan visitantes, menos turismofobia e máis estar ao carón dos galegos e galegas que realmente é o que lles importa. Moitas gracias.